As aventuras de Minchi. Ai, o patiña, vaya. Hola, Minchi. Véxote un pouco enfadada. Pode ser porque Dani está xogando con Rufino e non contigo. Enfadada eu? Por que eu ia estar? Vale, sí, estou enfadada. Dani xa non xoga comigo. Ai, xa sei. Vou chamar a meu tío. Que tío? Ai, pois a meu tío Marcelino, o explorador. E logo. Hola, Minchi. Ai, hola, tío explorador Marcelino. Que tal estás? Moi ben, é que agora estou escalando unha montaña moi alta, nos Alpes. Buah! Pois chamábate porque me aburro. É que Dani está xogando co can Rufino e a min xa non me fai nin caso. Minchi, tes que facerte amiga do can Rufino. Os cans son moi amigos do home. E aquí nos Alpes teño un can que me axuda moito. É un San Bernardo. San, é un can que é santo, dis? Non, xa cho contarei. Adeus, que teño que seguir subindo antes de que caia a noite. Abur, Minchi. Abur, tío explorador Marcelino. Que sorte ter un tío explorador. Ai, sí, é meu tío Marcelino. E dixo que estaba cun can que sei que é santo. Non, dixo que estaba cun can de raza San Bernardo. Son uns cans moi bonitos. Queres saber un pouco máis sobre eles? Sí. Pois vamos a investigar. Veña, investigamos. Os cans San Bernardo. O San Bernardo é unha raza de can que ven dos Alpes suizos e do norte de Italia. Mirade, onde está agora o tío explorador de Minchi, o tío Marcelino. Empezaron a criar os San Bernardos hai moitos anos nun lugar desas montañas e con eles axudaban aos camiñantes en perigo. Eran cans de salvamento para viaxeiros perdidos na néboa e na neve. E, sobre todo, axudaban a rescatar persoas atrapadas en avalanchas, que é cando a neve se desprende perigosamente pola montaña, levando todo o que atopa ao seu paso. O San Bernardo é un can grande e forte, con cara de moi bo. Considérase un dos cans máis recomendables para os nenos, cos que se leva moi ben. Tan ben que moitas veces o coñecemos como o can Aia. ¡Guau! ¡Que can máis bonito! Pois sabe lo que che digo? ¡Mira! Ese é o bocoi típico que leva o San Bernardo para axudar aos perdidos na montaña. Non me digas que ti tamén vas socorrer os feridos. Home, quen sabe, podría ser. Pero xa sabes que a min o que me gusta é... cantar! É un can moi bo. É cun gran corazón. Axuda aos perdidos e socorre aos feridos. Rescata os das nevadas despois das avalanchas. E exprésase como a todos os animais. Guau, é un can, miau, é un gato, mu, é a vaca, bebe, é a ovella, comer, é mamá. Exprésate, animais que se expresan, hey. Exprésate, animais que se expresan, hey. Guau, miau, mu, bebe, animais que se expresan, hey. Mira! Aí está Dani, mira, é Dani. Veu para xogar? Como estás, Dani? Queres xogar? Ata logo, Minchi. Sí, abur. Ai, que ben, alégrome de que esteas aquí. Ai, que ben, xogamos un pouco, sí.